Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe... O peido, por Lauri Cohen e Nicolás Gouni. Esta mañán, Xan o elefante non se move, mantén as cachas ben cerradas, sobre todo para non tirarse un peido. Sí, porque un peido de elefante é moi perigoso. Xan é tan grande que un só peido podería devastar toda a xungla. Se atrevese a soltar ese peido, probablemente tiraría cos animais como pezas de dominó. Os paxaros voarían do revés, as palmeiras tocarían o chan, os coellos escavarían grandes canteiras, os peixes cambiarían de río, os leóns perderían as súas melenas. As flores marchitaríanse de repente, o chan volveríase brando, as estrelas entrarían nun burato negro, a lúa esconderíase tras das nubes. Si, se Xan o elefante se atrevera a soltar un gran peido, entón probablemente a terra estalaría en 1000 cachos. E sería a fin do mundo, e incluso do universo. Por certo, é ben sabido que son os elefantes e non os meteoritos quenes fixeron desaparecer os dinosaurios e os maias. Aquí está Xan, pegado ao chan, aguantándose, resistindo, pero de tanto aguantar. Xan o elefante ponse... vermello, despois azul, móvese e retórcese. Xa está ben, xa non pode máis. Adiós ao universo. E xa está, soltou o peido. Sorpresa, nada se moveu. Nin o menor chisco de erva, nin un grao de area. Suspira Xan tranquilo. Colócase suavemente no chan para facer unha pequena siesta, agotado por tantas emocións. Indudablemente, ten moitísima imaxinación. Pero aquí, nese instante, unha pequena formiga insignificante chega aos seus pés. Ups! E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.